estamos perdidos. E de que maneira? Deixade de protestar, pelmazos. Nin sequera saben o que son. Veña, somos vacilos. E os vacilos infectamos. Pois aquí non hai que infectar. Que facemos? Claro que sodes vacilos. Vacilos nocivos. Vacilos nocivos, é evidente, por suposto. Arrrr. Pandilla de ignorantes. Nin sabedes como vos chamades. Somos vacilos de Nicolayer. Somos os vacilos do tétano. Chámame Nicolayer, que noticia. Non estou de acordo. Eu son Nicolayer. Non, eu me chamo Nicolayer. O vacilo de Nicolayer son eu. Xa está, pandilla de cretinos. Este non é o momento para discutir. É que pensar en sobrevivir. Dareivos outra oportunidade. Hai que buscar unha gruta, algún burato e enterrarnos. É a única solución. Converternos en esporas e esperaremos. Que iso de esporas? Que son as esporas? Rodeámonos dunha armadura, protexémonos e podemos esperar meses ata que se presente unha ocasión. Pero xefe, unha ocasión para que? Para unha infección, por suposto. En canto se presente a ocasión, hai que actuar rapidamente. Seguídeme. A cuberto. Agora a protexerse. Pero como o facemos? Así, demo. Xa somos unas esporas con un aspecto totalmente inofensivo. E agora esperar, só é cuestión de paciencia. Se puxo esta roceira, preciosa. Pero está un pouco afogada. Había que trasplantala. Pedriño, xa é hora de que vayas á escola. Decalogo. Decalogo, miña nai. Gordiño, ves? Imos chegar tarde. Non, monciño. Gordiño colleu un forte resfriado e creo que o mellor é que se quede en casa esta mañá. Queres traerlle os deberes se vos los poñen? Por suposto, avó. Creo que mañá poder erguerse. Anda, Pedriño, non vayas chegar tarde. Sí, tes razón. Os nenos rematamos a clase un pouco antes. Imos ir á enfermería para que vos vacinen. Por que tantas inyeccións? Doeranos moito. E que é esa vacina? Contra o tétano. Non doe nada e protéxenos contra unha grave enfermedade. Podemos morrer do tétano? Sí, claro que podemos morrer. E coa vacina estamos totalmente protegidos. Pero hai que revacinarse cada certo tempo. Non doe nada en absoluto, rapaces. Xa veredes, é unha inxección pequeniña. É verdade que é bonita e grande. Rematache. Un momento, xa está case. Xa está, Pedriño, e agora que facemos? Vou a ensinarche algo. Ves esta roseira? Que bonita! E cantas flores ten? Sí, pero está moi afogada aquí. Deberíamos trasplantala. Alí estará mellor. E saberás facelo sen estropeala. Sí, xa o fixen outras veces. Hai que cavar bastante profundo para non cortar as raíces. Por terra por arriba e regala moi ben. Fai un buraco ali. Xa está bastante profundo. Podémoslo trasplantar. Ai, piqueime. Eu tamén me rabuñei. Non é nada. Veña, saquemos a raíz. Está bien, meca, vamos.
chamando aos macrófagos. Despexade inmediatamente a zona 8. Veña, imos moi lento. Para a cicatrización precisamos oxígeno e azúcar e enzimas para levalos. Pompas, solo faltaba isto. En pé! Onde estamos? Que é isto? Estamos nun organismo humano. O que estábamos agardando, non? Algún imprudente que remexeu na terra con alguna rabuñada. Está ben, o primeiro que hai que facer é alimentarse. Puxeste sal? Seguro que estás oso. Vaya toxinas que vamos a producir. Ímolos pasar en grande. Toxinas do tétano, no? Atacarán o sistema nervioso. Xa veredes como nos imos a divertir. Amigos. Pero que é isto? Líneas sobrecargadas. Oia, preciso falar coa central urxentemente. Recibide a chamada teniente, que pasa? Elementos sospeitosos nunha arteria dun dedo da man. Ben, teniente, xa imos. Toxinas, capitán. Velenos perigosos. Parece o tétano. O tétano, sí, pero xa sabes que estamos vacinados. Así que temos todo o preciso para desfacernos deles nun minuto. Iso espero. Agora verás, imos rematar ca infección inmediatamente. Moi ben, capitán, estou lista. Soltaremos los anticorpos. Toxinas do tétano, verdade? Era inevitable atoparnos algún día. Anticorpos! Ao ataque! Contra as toxinas! Sen piedade! Ataquemos! Hosti, xa verás, ven aquí. Vas coñecer o que vou. Imos pelexar en igualdade de condicións. Dous contra un. Isto xa non é igualdade. Xirando a miña man, 1, 2, vouche ganar. E rematei coa mosca. Para aquí, para lá, aí que te vas. Victoria total. Todas as toxinas eliminadas. Non é de extrañar. Cando un organismo está vacinado, os anticorpos fan fronte ás agresións. Que estamos escondidos, xefe. Penso que nós merecemos unha gran boa infección. Unha gran infección. Estamos formando un montón de toxinas. E se este organismo non estivese aínda vacinado? Escoite! Chamando a policía do corpo.
Intrusos nunha arteria do índice dereito. Manden unha patrulla para a identificación. Intrusos non identificados. Poden ser peligrosos. En marcha. Non coñezco eses bichos. E ti? Eu tampouco. Pode que sexa por non estar vacinados. Calquera sabe. Mira, o pequeno tampouco os conoce. Hai que informar ao comandante, nunca se sabe. Ninguén sabe que facer, hai que vixialos. Avisa as unidades móviles do próximo cruce. A próxima dereita, dirección ao nervio. O sistema nervioso é a nosa especialidade. Aquí o capitán. Acabo de seguir os intrusos ata unha ramificación nerviosa. Entrou no nervio. Que facemos? Nos nervios? Que raro. Pode ser perigoso. Sabes, o outro día revacinaronos contra o tétano, lembras? Contra que? Contra o tétano. O tétano? Non lembro estar vacinado. Lavaron as mans al arriba. Todo está tranquilo. Podemos permitir un pequeno descanso. Músculos dos dedos, contracción. Músculos do pulso, relaxación. Músculo aductor do pulgar, relaxación. Outra vez eses tolos non teñen respeto polos peóns. Pero que pasa aquí? Isto non é normal, non é o verdadeiro camiño. A vía é de sentido único. Imos, rápido! A mensaxe, perdín a mensaxe! Eu teño, a compartímola. Non podemos facer iso. O sistema nervioso transmite mensaxes precisos, senón os músculos non funcionarían ben. É certo, tes que atopalo. Eu continúo. Pero se a mensaxe chega demasiado tarde, pode ser grave. Precísase coordinación. Mira, aquí está. Que lle pasa? Que raro. É como se a súa man non quisese obedecelo. Mira, xefe, isto non é normal. Parece que o músculo se sobresalta, como se fose unha cambra. Non, agarda, hai algo que falla. Vou ver. Parece como se a mensaxe non pasara. As chamadas nerviosas non funcionan. Hai que chamar ao xefe. Xefe, xefe! Temos un problema. Que pasa? Veña, veña. Pero se son toxinas. Non hai tempo que perder. Avisade os niveles superiores e preparades defensas. Hay que actuar rápidamente. Alerta xeral. As transmisións van ser bloqueadas por unha invasión de toxinas no sistema nervioso. Perigo, non perdades ni un segundo. SOS. O nervio xa non transmite. A línea debe estar cortada. Que está pasando aquí? Doi! Non moito. Teño unha cambra. Fai moito catés. Desde onte. A veces teño a impresión de apretar os dentes.
Dime, non te feriches, cortaches ou rabuñaches? Non me lembro. Estás seguro? Ah, sí, a roseira. Transplantamos unha roseira e fixen un rabuñazo de nada. E ti? Eu tamén, pero xa casi non se nota. Vexamos, vacinástevos recentemente contra o tétano? Sí, eu lémbrome. O outro día puxéronnos na escola unha insección. Pero agora callo, ese día faltastes á escola. Non estás vacinado. Así que Gordiño non se revacinou contra o tétano. Que se colle por uns microbios que están na terra. Pode ser unha enfermidade grave. Producen unha toxina, un veleno que ataca o sistema nervioso. E que podemos facer? Hai que curalo depresa. Levarémolo ao hospital. Por que están aquí eses bichos? Fíxete unha pregunta. Porque fabricamos toxinas. Velenos, porque somos bacilos nocivos. E a donde van esas toxinas? Os nervios e ás veces pasan a circulación do sangue. O seu obxectivo final, O perigo é que poden acadar a médula espiñal. Hai que impedilo a toda costa. Azucre, quen quere azucre? Azucre, quen quere azucre? Que é ese ruido? Alto, quen é vostede? Tarxeta HLA, veña. Eu non teño. Somos velenos. Farías ben en apartarte daqui. Nin falar. Hai que rematar con eles adiante. Nos seguimos. Somos demasiado numerosos para que puedan deternos. O ataque. Descarguen anticorpos. Os nosos anticorpos non coñecen os intrusos. Non temos anticorpos entrenados para combatilos. Pidamos instruccións urxentemente. Suero antitetánico para as toxinas. É a única posibilidade para poder salvalo. Antibiótico. Que desagradable, non hai quen o acture. Vaya estropicio. Os tiñosos longiformes lanzaron veleno, que crearon esos asquerosos insectos que voan ao noso alrededor. Son as moscas, por suposto, que ao final arrancarémosles as tripas. Xa era hora, as toxinas están a invadir o organismo. Por non estar vacinados, non podíamos preparar anticorpos aixeitados. Por suerte chegou o suero antitetánico. Vai comenzar o combate. Cuidado, esto es muy serio. Estos son los nosos peores inimigos. Estes anticorpos xa nos coñecen. Se non conseguimos vencelos, será o fin da nosa infección. Xa está feito. Agardo que todo vaya ben. Hai que deixar actuar o suero para destruir a esas toxinas. O antibiótico encargarase.
Bueno. Ánimo, xa case chegamos. Estamos na pel. Aquí soltaremos o noso oxíxeno. Pero que é iso? Parece que é antibiótico. Penso que non están lonxe. Hai moitos anticorpos, pode haber microbios. Son milleiros, estamos en perigo. Si, hai que deixalos pasar. Un medicamento para tratar unha enfermidade. Combatirá os microbios e acabará con eles. Xa están aquí, escoitos. Imos intentar collelos por sorpresa para que non teñan tempo de dispersar e non poden reproducirse. ¿Quién se atreve? Pero si estamos rodeados. Si crees, Anano, que lo vas a conseguir, estás equivocado. Pues claro que lo creo, sí. Estoy aquí. Y ven por cogerme. Fallaste. Estaba aquí. Imbécil. Fallaste otra vez. Inútil. Hay que destruirlos a todos. Oia, centro de macrófagos. Aquí a teniente, victoria total dos antibióticos contra os bacilos do tétano. Envíen as vagonetas, pecho. Pica barrigas e rompeosos son os nosos acumes máis suaves. Adiante! Pero que pesados estes anticorpos. De todas formas pasaremos. O ataque! ¡Cuartel! 4, 3, 1. ¡Tú sé! ¡O seguinte! Estes van a matarnos. Eu voume daqui. Sí, inmediatamente. Cuidado, hai un que intenta fuxir. Alá vou. Podería crear unha nova fonte de infección. Agárrate e imos por el. Por moito que queras non podrás escapar. O noso amigo tuvo sorte. Podemos collelo a tempo. Hai moitas enfermidades perigosas, pero iso é outra historia.